Esta cadela de 3 anos é unha pastor belga. O seu nome é Marea. Ela arraña unha maleta, mentres Cooper senta o carón doutra na fita transportadora do aeroporto. Acaban de detectar droga no interior da equipaxe. E hoxe en día nos o que facemos é alternar o traballo, digamos, operativo, que tanto de búsqueda de droga, aquí, ou no porto, ou coas unidades que se encargan tema de narco, e tamén o adestramento. Pastor belga ou labrador son as razas coas que máis traballa esta unidade da Garda Civil, mais non son as únicas. E fai anos tivemos unha palleira. O compañeiro Miguel tuvo unha palleira, a Leona, era un animal fantástico, fantástico. Palleiros listos, traballadores, avispados, e tivemos unha, xa non está con nós, faleceu, pero podemos coller calquer tipo de can. Xogo e obediencia son as claves que se empregan nos adestramentos para que dean o resultado agardado. Empezamos a xogar con el, chamamos o instinto de presa, o instinto de caza, tirar a pelotiña, vas a por un pao, volves, tal, esa actitude a que vamos fomentando. Pouco a pouco, ese pao, ese premio, esa pelota, a vamos cambiando por outro tipo de estímulos asociados a un olor en particular, e con eso vamos xogando, se lo escondemos, atopan, se lo volvemos a esconder, volven a topar e tal. Que pasa? Que eso ten que ser todos os días e o ten que facer moitas veces ao largo do tempo. Ten que salir á rúa, ten que estar traballando aquí coa xente, traballando alrededor, ten que ir a un porto, camións, os barcos atracando, un cruceiro de 250 metros. Ese tipo de estímulos o can non os vive nun centro de adestramento. Eso é un traballo que hai que ir facendo pouco a pouco. Que un can feito chegue a ese punto, quizás os 4 primeiros anos aínda se está facendo. A Unidade Especial de Guías Caninos da Policía Nacional percorre a Estación Provisional de Trens da Coruña na procura de substancias estupefacientes. O can detecta unha persoa sospeitosa e entón cando intervén a Brigada Móvil que se encarga da identificación, rexistro e posible detención. ¿Lleva usted algo en los bolsillos? ¿Alguna sustancia o algo? Las patrullas conjuntas de policías y guías caninos lo que permiten es, por una parte, la agilidad y versatilidad que aportan los perros con unos controles muy selectivos, que son apoyados pues, con la inmediatez y la identificación que es necesaria efectuar a los pasajeros y al mismo tiempo chequear maletas de viaje. A la hora estáse intensificando este tipo de controles, claro, nos poñemos a nosa parte, que é a parte na que os cans teñen un olfato moi desarrollado e lle permiten axudar os compañeiros, cousas que ao mellor se teñen que registrar persoa por persoa e de forma minuciosa, levaría moito tempo e non sería viable, entón os cans permiten axilizar moito ese feito e conseguir unha eficacia moito maior. Trátase dunha operativa xa habitual tanto en estacións de tren como de autobuses, aeroportos. A actuación conxunta das dúas unidades dotaas de maior grao de axilidade e eficacia. Nos temos dúas especialidades, por un lado os cans de drogas, billetes e armas e por outros cans de búsqueda de explosivos. Entón tamén facemos ese servicio preventivo de búsqueda de explosivos, sobre todo en sitios onde hai tanta confluencia de xente, para evitar posibles riscos de atentados e demais, tamén se fai labor preventiva de explosivos. Entón, claro, en función do servicio que nos demande a Brigada Móvil, utilizamos un can ou outro para levar a cabo esta labor. De hecho, el despliegue lleva efectuándose desde hace unos meses y está dando buenos resultados. Ya se empiezan a intervenir sustancias estupefacientes, efectuando mayores chequeos de equipajes y todo ello gracias a la inmediatez, fluidez que permite el trabajo conjunto de guías caninos y Brigada Móvil. As unidades caninas, tanto da Garda Civil como da Policía Nacional, centran o seu labor na detección de explosivos e estupefacientes, mostrándose eficaces nas tarefas de seguridade, prevención e loita contra a delincuencia.